Muy boas noites a todos e benvidos a Desexos Cumpridos. Esta semana vimos cargados de ilusións e dispostos a facer realidade os soños de moitas persoas. Son casos cheos de emoción que seguro que os van a conmover, porque os protagonistas desta noite son xente como a vostede ou como a min, xente que merece ver como se cumpren os seus desexos. Ademais, esta noite contamos cun convidado de excepción, protagonista dunha historia fermosísima de solidariedade. Está connosco Kepa Junquera. Hola, Kepa, benvido. Que tal? Moi ben. Hola, boas noites. Boas noites. Boas noites. Hoxe va ser un dos nosos protagonistas, unha historia fermosísima no que, por suposto, ten que ver a música, o acordeón. Sí, claro. Bueno, venimos moi contentos e felices de, bueno, de participar neste programa e darle esta sorpresa a Alfonso. Vai ser fermosísimo, así que non esperamos máis. Nada. Arrancamos Desexos Cumpridos. Neste programa gústanos contar a historia de xente que puido cumprir os seus soños, pero moitas veces non é fácil conseguilo. Exixe constancia e moita, moita ilusión. É o caso da nosa seguinte convidada, unha muller que ten participado na historia musical do noso país desde hai décadas, da man de grandes como Ana Quiro. Recibimos no plató a Marieta. Que tal, ben? De onde ves? Primeiro. De onde veño? De Samieira, de Poio. De Poio. Bueno, penso que recentemente sí que viste algún dos teus desexos cumpridos, que tamén hai que traballalos, pero ainda queda algunha cousa e de xo xa nos encargamos, non? Ai, sí. Sí. Bueno. Así que vouche pedir que quedes aí no sofá mentre conto a túa historia, venga, vale? Perfecto. Gracias. Hasta ahora. María Pilar Penas dos Santos naceu no seo dunha familia que levaba música nas veas. Tanto seu pai como os seus irmáns eran instrumentistas de vento en orquestas do país, e a cativa tiña moi claro que o seu na vida ía ser a canción. Sen embargo, o pai prohibiulle totalmente dedicarse á música, o seu debía ser la costura, un traballo máis estable e máis seguro que os escenarios. Pero a ela esas palabras entrabanlle por un oído e saíanlle polo outro. Este enfrontamento entre pai e filla era o pan de cada día na casa. Ata que con só 12 anos, Marieta marcha a traballar para Mallorca, coidando dos nenos do Marqués de Ribadulla. Naquela viaxe, Marieta madura a pasos de xigante e pouco despois decide traballar en Santiago e cumprir o seu soño de toda a vida. Así é como empeza a súa andaina musical como vocalista da Orquestra Kaiser do Pino. O longo dos anos seguintes, Marieta canta, baila e fai coreografías sen parar un minuto a coller os folgos. Este ritmo esgotador acaba pasándolle factura á súa saúde. Pero unha vez recupera o ánimo, embárcase nun novo proxecto, un dúo consagrado á súa música preferida, a rancheira. Así é que a mítica Ana Quiro ofrécelle actuar no seu espectáculo, primeiro e despois no programa das Tardes con Ana. Unha colaboración que culmina cando Ana amadriña o primeiro disco de Marieta. A pesar dos éxitos, a nosa protagonista volvese a exixir demasiado e os médicos son contundentes. Ten que relaxarse e desapegarse dese modo de vida. Isto, sumado ás obrigas familiares e a enfermidade da súa avoa, fan que a nosa protagonista se dedique en corpo e alma ao cuidado da súa familia. Pero non hai mal que 100 anos dure. E Marieta está xa de volta no seu lugar de orixe, o escenario, e presenta un novo proxecto, un regalo para ela mesma, que fai honra o seu nome, Capricho Ranchero. Moito
traballaste, sí. Sí, moito traballamos. Aquí traballamos moito, todo hai que dicilo. É unha historia moi fermosa. Sí? O teu, sí, a mí me parece fermosísima porque o teu coa música empezou desde ben cativa. Bueno, eu penso que nacín con micronamán. Sí, con micronamán. No, antes con un pau e un cordel. O meu primer micro foi así. Como facías? Pois nada, collía un pau, un cordeliño, e poñía e subía más maceiras, e cantaba desde as maceiras, que era o que había de escenario. Sí, que era claro. Que poderías ter así de pequeniña xa que empezaste a cantar? Pois non sei, 4 ou 5 anos, oh. Para poder espurriñar polas maceiras, pois imagínate, por aí, máis ou menos. Sí. Falábamos antes de que foi unha viaxe a Mallorca, o que máis se fixo madurar, que se fixo cambiar a idea, non? Un pouco. Hombre, a ver, era moi, moi cativa. Era moi cativa, entonces cando eres tan cativo non tes medo a casi nada, e cando algo che guste pois tiras pa diante, entonces te atreves moito máis, eres moito máis atrevida que incluso hoxendía, entonces ¿sí? Claro, dai surgen, cando non tes medo e te lanzas o que che gusta, acabas conseguindo. Creo por eso. E por que ese momento en que traballaches para o Marqués de Rivadulla, por que nese momento, que foi o que che cambiou? O que che fixo, non sei, quizá despertar ou algo así? Non foi nada, solo que me sentí máis segura de decir, de pois podo facer algo por mí mesma, crecer, sales da casa dos teus pais, sí. E dices, pois podo conseguir facer algo por mí mesma, entonces, aparte, que na casa o tiña difícil para facer o que eu realmente quería. Porque non querían que fora que te claro, dedicaras a canción. Porque meu pai decía que a música non estaba feita para as mulleres. Entonces, que era costura, entón. Non. É como moito un acordeón. Como moito. Quer dizer, se tiña que escoller algo, tiña que ser un acordeón. E o acordeón, me encanta a música do acordeón, pero non era o meu instrumento. Entonces, lle dixen que non. E como sempre, eu, bueno, agora non o temos aquí entre nós porque xa morreu, fai 4 anos, pero si é verdad que me acordo moitísimas veces dele, por eso. Que foi para ti poder traballar con Ana Quiro? Ana Quiro sempre foi un emblema da música en Galicia. Mira, o traballo con Ana Quiro foi total. Total, porque aparte do que ela supuxo para min, o que me puxo, que me fixo, que a xente me conocera moitísimo antes, e moitísimo, realmente Ana para mí foi unha nai, é que teño que decir así coa boca moi aberta, foi unha nai porque os consellos dela dan frutos. Estar traballando ao seu lado aprendín un montón de cousas, un montón. Bueno, falábamos antes tamén de que un ritmo moi de vida moi axetreado todo, sí. Te deu tamén un pequeno baixón de saúde, non? E ademais sí. Teño entendido que aí apenas 5 anos houve un bache na túa sí, vida. Sí, tuven que, pois pues eso, estaba bendito antes, cando tuven que apartarme un pouco de que... A ver, eu apartar non me apartei nunca. Teño que decirlo porque non houve un ano que non fixera unha gala ou un programa ou ir a un karaoke cantar, no, a ver, sí. Ou a un benéfico, sí, ou algo. Quer dizer, eu nunca deixei totalmente a música, porque para min sería non vivir, sinceramente. Xa, é a ver, corda que te move. Claro, entonces, no, non sería capaz de estar sin pero, cantar. Pero, pues, saúde, sin, as veces sin... aí tamén que... O que pasa que, bueno, aí foi donde realmente nos dedicamos... Cando conocín a Javi, o meu marido, sí. Entonces decidimos ter familia. Claro, tiña que estar un pouco tal, entonces tiña así, pois é o meu momento para ter familia. E gracias a Dios, pois conseguín todo, poñerme ben, ter familia, ter un marido como o mundo. Que gusto así, eh? Bueno, pois penso que recentemente tes un novo disco, sí. Non? Algo así. E cunha colaboración moi especial, non? Con quen cantas ti? Con Juancho El Charro, Juancho Ruiz El Charro, que non nos conocemos personalmente. Non? Non. Nos conocemos por Facebook, por mensajitos, por WhatsApp, por todo. E temos, eu colaboro no seu disco e ele colabora no meu. Pero non nos conocemos personalmente. Marieta, penso que ata hoxe non vos coñecedes, pero que hai que xa xuntar estos dous. Así que adiante, Juancho! Thank you.
Qué guapísimo de charro, nos ven espectacular, ¿eh? ¿Cómo iba a venir si encantada. No? Encantada, Juan. ¿Cómo iba a venir si no? Hombre. Eso sabéis. ¿Qué? Bueno, que vos besan, ven, poñedemos de frente, hoyos dos, ¿eh? Estupendos. Estupendo, ¿no? Guapísimos, ¿eh? Bueno, pues si sí, queréis, ¿verdad? Si queréis, decimos a salvar al niño, así falamos. Personalmente, no, ¿verdad? No, ¿verdad? Sentámonos, sí. ¿Sí? O sea que facéis una colaboración juntos, pero sin verbos. Sin vernos, sin ¿cómo vernos? Hacemos eso? No sé si poder quitar los sombreros, porque si no, no echamos ni a cara coa sombra. Pero después poñémoslo otra vez, ¿eh? Pues, gracias. ¿Cómo hacemos? ¿Por WhatsApp? ¿Por email? Digo, no, pero para grabación y eso, supongo que cosas técnicas, pero vamos. Sí, sí, para, sí, para, sí, sí, pues así, así. Bueno, teñades ganas de colaborar xuntos, supongo, porque también a rancheira que vos marca moitísimo. Os dous. Sí. De feito, é que cando pillei no Facebook, pois foi unha das persoas que, bueno, eu conocí de falar, Félix Cebreiro, porque... Sí. E entonces, pois, cando eso empezamos a falar, tú sabes o que é falar con alguén que realmente comparte o que é esa pasión polo que a ti te gusta realmente? Pois, tremendo. Iso é? Sí? Sí. Bueno, pois temos unha sorpresa máis para vos e para todo o público, porque, Juancho, dille ti que penso que ides cantar algo. Dille ti que ides cantar, a ver. Vas a cantar? Hoy tengo ganas de ti. ¿No? Sí, sí, sí. ¿Sí? Sí. ¿Ya traes todo preparado? Sí. Sí. Pues yo también. ¡Ole! Así me gusta. Aquí está. Gracias. Todo vosso, escenario. De paso y no sé por qué razón fui acostumbrando cada día más a ti. Todos inventamos la aventura del amor, curaste mi vida y después te vi partir. Sin decirme adiós, yo te vi partir. Quiero en tus manos abiertas buscar mi camino y que te sientas mujer solamente conmigo. Hoy tengo ganas de ti. Hoy tengo ganas de ti. Quiero apagar en tus labios la sed de mi alma y descubrir el amor juntos cada mañana. Hoy tengo ganas de ti. Hoy tengo ganas de ti. El silencio y el dolor, nada más amargo que el saber que te perdí. Hoy busco en la noche el sonido de tu voz y dónde te escondes para llenarte de mí. Llenarme de ti, llenarme de ti. Quiero en tus manos abiertas buscar mi camino y que te sientas mujer solamente conmigo. Hoy tengo ganas de ti. Hoy tengo ganas de ti. Quiero apagar en tus labios la sed de mi alma.
descubrir el amor juntos cada mañana. Hoy tengo ganas de ti. Hoy tengo ganas. Sientas mujer solamente conmigo. Hoy tengo ganas de ti. Hoy tengo ganas de ti. ¿Ven? Pasada. Sí, qué experiencia más bonita. Sí. Además, una hermosísima letra ahí de Miguel Gallardo, que es una maravilla. Eso fue también idea de la mujer. La mujer que, ¿sí?, que está... Pues tenemos ahí un amor compartido. Sí, sí. Mira, no vamos a decir más porque estos son capaces de muchas cosas. Sí, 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 bueno. No, nunca hay más. Si vos pedir algo a capela, es mucho compromiso. Así algo que hemos improvisado es bonito. A ver, ¿cómo cuál? Empieza. Yo sé bien que estoy afuera, pero el día que yo me muera sé que tendrás que llorar. Llorar y llorar, llorar y llorar. Dirás que no me quisiste, pero vas a estar muy triste. Y así te me vas a quedar con dinero, sin dinero. Hago siempre lo que quiero. Y mi palabra es la ley. Eso. No tengo trono ni reina, ni nadie que me comprenda. Pero en Galicia me siento como un rey. ¡Eso! ¡Ole, bravo! Pero bueno. ¡Qué maravilla, qué maravilla! Esto... Oye, esto no es así en plan reggae. Nada, que solo como durante una semana. Al final va a conseguir adelgazar. Bueno, tendría que contestar después de esto. Así que una reggae, por favor. México... México, benditas tus mujeres, bendita es la canción que al mundo le entregó su corazón. México, México, entre las flores seres, la feria de la flor, la feria de la flor para el amor. ¡Olé! México, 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 México. ¡Bravo! ¡Qué voces! ¡Oh, Dios mío! ¡Vaya voces! Bueno, espera que esto no remató porque pienso que Juancho Ruiz tiene algo por ahí escondido. ¿Puede ser? Vamos a pedir. A ver, ¿qué le puedes dar por aquí? ¿Ah, sí? Sí, dice así. Sí. Bueno, entrega yo a ti. Y un último trabajo.
dijo que ella participa en, sí, yo tengo en último, una canción en mi disco. Último disco. Y que no, no lo tenía. No lo tenía. Que no lo tenía. Chanelito, ¿sabes? Yo bueno. Sombrero charro este también, porque directamente desde México. Directamente. No sé. ¿Es mexicano? Sí, sí, mexicano. No me ha dado algo encontrar algo así de artesán, sí, ¿eh? Hecho en México. Bueno, faz ilusión, Marieta. Hombre. Sí. Oh, Sache, mira, digo, sí, sí. Como nunha semana. Como nunha semana, bueno, fijo. Alegro moitísimo, espero que se sea un desexo cumprido. Sí, a verdade, ¿sí? Que sí. Pues gracias a sí. Ti, gracias, Juancho, por estar hoxe aquí. Gracias. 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 E así é como o que primeiro foron ilusións, despois foron soños, e agora son desexos cumpridos. Agora imos coñecer o protagonista dunha historia conmovedora. Un rapaz que logrou ser un talento da música ou superar a dificultade que o marcou desde que naceu, a cegueira. Recibimos a Alfonso Dávila e a seu pai, José. Hola, moi boa. Que tal, José? Benvido. Hola, Alfonso. Benvidos a Desexos Cumpridos. De onde vides? De Vigo. De Vigo? Ah, moi ben. Bueno, pois eu penso que estades ben marcados pola música. Ademais, veo un acordeón aquí, nada mellor. Así que vou vos pedir que vos sentedes e mentes vou contar a historia de Alfonso, vale? Daciñas. Alfonso é o fillo de Dolores e de José. Os poucos días de nacer, notan que o bebé sempre revira os ollos para atrás cando oe ruidos ás súas costas. Inquietos por este comportamento, fanlle probas ata que lles confirman a terrible noticia. O seu pequeno é cego de nacemento, unha condición, ademais, irrecuperable. Insatisfeitos e cheos de dor, percorren España en busca dunha posible solución ao problema do seu fillo. Pero todos os especialistas coinciden. Non hai nada que facer. Peor que recibir a noticia, peor que a inquietude de non saber, o momento máis duro na vida destes pais foi precisamente ese, cando morre a esperanza e teñen que asumir con enteireza a cruel realidade do seu fillo. Cando moitos nos afundiríamos coa pena, José e Dolores esforzanse o máximo, sen importar os sacrificios, para ensinarlle a Alfonso a ser autónomo, unha ensinanza que cristalizará cando o neno descubra os 8 anos a gran paixón que lle vai transformar a vida, a música. Alfonso agora ten 21 anos, toca o acordeón desde os 8. Gañou o respeto dos músicos do seu redor pola súa técnica e paixón, e mantén viva a tradición familiar co grupo que fundou o seu bisavó hai 67 anos. Ademais, Alfonso vai ser, unha vez que termine os estudos,